E agora mesmo está acabando esa tese de doutoramento na Universidade de Vigo, que é un estudo sobre as gaitas de fol en Galicia, non? No noroeste peninsular. Hoxe está aquí para darnos un poquinho as conclusións dos últimos estudos que fixo en algunhas das nosas pezas, que como poderán observar aí nesa marxe da sala, pertenceron no seu día a Manuel de Villanueva, son pezas que ele utilizou para este estudo, coas que, bueno, a través da extracción dunha pequena mostriña conseguiu sacar as conclusións que hoxe vai explicar aquí, e hoxe vai se centrar sobre todo na explicación dos 5 tipos de gaitas que existen en Galicia e dun subtipo en Pontevedra, perdón, que existen en Pontevedra e moi particularmente un subtipo que hai nesta zona. Pola miña parte, só me queda darvos as grazas pola achega total sempre para todo o que nos precisamos, por todo o que contribuides ao coñecemento e a información das nosas coleccións e por conseguir que tanta xente este un venres pola tarde no Museo de Pontevedra. Deixo vos agora con Pablo e con Rosa. Moitísimas grazas. Vamos. Bueno, pois nada, moitas gracias a todos e a todas por vir. Moitas gracias ao museo por permitirnos pois falar aquí, que sempre é un placer pois vir a este sitio, que é un centro de referencia, penso que en Galicia, como museo, como arca que garda cousas de moito valor. Dalgúnas desas cousas en relación coa gaita imos falar hoxe. Entón, bueno, xa vos dixerea, vamos falar das gaitas na provincia de Pontevedra. Unha vez o Víctor de Lugo preguntoume cal é o sitio de Galicia onde hai máis gaitas diferentes. Como son de Lugo, pensou que lle iba a decir Lugo, pero non, é Pontevedra. E dixo, é Pontevedra, cachi la mar. Pois sí, é que en Pontevedra hai 5 tipos distintos de gaitas de fol. É a provincia onde hai máis tipos distintos, pero non é a única cousa da que hai máis en Pontevedra. Que tipos de gaita? Hai moitas máis cousas que apuntan a que Pontevedra ten algo en particular, algo distinto respecto da gaita ao resto de Galicia. Entonces, bueno, ese é o título da charla. Vamos a empezar xa cos tipos de gaita, porque como temos o tempo limitado e tal, pois vamos ao allo. Unha das gaitas que hai en Pontevedra é a gaita normal, digamos, por decirlo así, a gaita sinxela, chamadelle como que idades, é a gaita que solo ten un roncón é un punteiro, é esta gaita de aquí. Entón, esta hai en toda Galicia, en todo o noroeste, en Asturias e en todo Portugal. É este tipo de gaita, vale? É ainda tamén en Pontevedra. Esta en concreto é unha réplica da gaita dos campaneiros de Vila García. Entón, vamos tocar con ela, porque vamos ilas explicando as gaitas e tocamos así unha peza ou dúas con cada unha, que así escoitádelas tamén, e non é só o rollo que vos meta. Entón, desta gaita puxen aí tocar aberto, tocar pechado, porque en Galicia, no noroeste, en Portugal, tras os montes, o Bierzo, Sanabria, todos esos sitios onde tocan a gaita, hai dúas formas de tocar. Hai unha forma de tocar que lle chaman tocar aberto, que significa simplemente que un vai levantando os dedos secuencialmente para dar as notas, así. Hai o que lle chaman o tocar pechado, que significa que según vamos collendo as notas de arriba, vamos deixando os dedos da man dereita abaixo, así. E claro, os efectos son diferentes, porque se eu toco en aberto esta frase, se a toco en pechado, e son diferentes, non? Vale, pois eso acontece aquí na provincia de Pontevedra, o tocar propio de aquí é o tocar pechado. Ese é o tocar propio de aquí. Vale, no resto de Galicia hai zonas que se toca aberto e en Portugal tocase aberto, vale. Bueno, entón vamos tocar coa gaita dos campaneiros, eles tocaban así dunha forma, vamos a decir, pechado. Vamos tocar unha muñeira, já se escoitades unha gaita deste tipo. Thank you.
Moitas gracias. Bueno, despois hai en Pontevedra, xunto coa Coruña, nestas dúas provincias, hai outro tipo de gaita, perdón, xa se me pasaba isto, esta outra gaita que só hai na provincia de Pontevedra, que é a gaita de Barquín. A gaita de Barquín leva un fol mecánico, para darlle aire. Pero isto, a súa vez, é un subtipo de outro tipo de gaita, que é a gaita que leva dous bordóns no ombreiro. Vale, e este tipo de gaita con dous bordóns aquí, que salen dunha buxa así tan grosa, pode ter Barquín ou pode non o ter. Se o ten, chaman de Orbellos, aí no Baixo Miño, que é onde se conservou este tipo de gaita con dous roncóns de Redondela para baixo, chamanlle a gaita de Barquín. E se non o ten, pois será unha gaita, e xa está, nada máis. Bueno, esta que teño na man, esa que tedes aí, é unha gaita de Barquín moi bonita e moi ben feita, que apareceu en Lisboa, dun emigrante do Baixo Miño. Aí tedes un gaiteiro de Barquín, non sei moi ben onde vou poñerme aquí, un gaiteiro de Barquín en Cuba, e vedes, bueno, que ten aí pois, o seu Barquín, os dous bordóns, unha cadriña, isto, mire, non vai o ponteiro, non vai nas televisións. Bueno, que lle vamos a facer? Fuera ponteiro e xa está. As gaitas de Barquín aparecen moitísimas veces con dous punteiros. Un punteiro tumbal, ou sea, grave, un punteiro agudo, un punteiro grileiro, entonces levan por eso unha peza a maiores para o ron. Ten 4 pezas o ron con das gaitas de Barquín e é super frecuente que teñan chaves no punteiro. O sea, é unha gaita complicada, complicada, parece así como un pouco, seguramente, pois, renacentista ou barroca, non? Dá esa idea de algo, unha cousa, unha máquina, vamos, unha máquina. Aí tedes unha fotografía bonita dun gaiteiro de Barquín, o gaiteiro de Guillarei, cos distintos acompañantes de principios do século XX. E aquí tedes unha fotografía que apareceu hai pouco, que está no Museo de Rivadavia, dun gaiteiro coa gaita de dous bordóns, pero con soplete. Vale, seguramente esta gosta, chea oi. Unha fotaza. Dixo mo chuco dela. Claro, despois xa chopase. Xa sabía o que xe iba a gustar. Bueno, é moi bonita, porque destas gaitas quedan moi poquinhas. Queda unha en Galicia. Desde Barquín quedan unhas tantas, que se estudiou aí o Xerardo. Ola, Xerardo. E o Oli tamén. Bueno, isto é este tipo de gaita con dous bordóns no ombreiro. Aquí tedes unha iconografía que hai na fachada da casa a Flor de Cesantes en Redondela e unha fotografía que apareceu hai pouco dun gaiteiro na estación da Redondela. Vale, pois é ese tipo de gaita. Entón, temos aquí outra gaita de Barquín, que é a que usamos normalmente, porque aquela ainda non conseguín empalletala, que é o demo. Entón, vamos tocar unha melodía dunha treboada. Unha treboada é unha melodía daí do Baixo Miño, que é moi típica, só hai aí. Entón, vamos a ver. Non. Gracias. Bueno, sabedes que fai máis que a outra gaita, porque como ten dous bordóns, pois vale, ten ese chiste. Despois, como decía antes, en toda a provincia da Coruña e de Pontevedra, na mitad occidental de Galicia, polo tanto, aparece un tipo de gaita particular que se chama a gaita de ronquillo, chaman de Orbellos, porque leva, ademais do ronco e do punteiro, leva esta peza que lle chaman o ronquillo. O ronquillo é un bordonciño pequeno,
Védelo aquí, mirad. Que leva unha palleta, vedes aquí, este é o ronquillo, vale? Leva unha peciña que se pode deslizar, para afinal leva unha palleta como a do punteiro. E vai afinado nunha nota do punteiro. Emite a nota que lle chaman a dominante, que é a que domina toda a melodía, vale? Entón é unha gaita, esta particular, é unha gaita particular porque o ronquillo berra tanto, de feito hai zonas onde lle chaman o jerigueiro, porque jerilla, berra tanto que domina toda a gaita, domina toda a harmonía, define o tipo de escala. Non calquera escala vale para o punteiro unha escala moderna, por exemplo, unha gaita con ronquillo, unha escala moderna non vale, ten que ser escalas antigas. Bueno, aquí tedes un exemplo dunha gaita das que datamos. Esta é unha gaita da Costa da Morte, que está datada pois máis para de mediados do século XVIII. Vale, entón, non é unha gaita moi antiga, pero é o que hai. É que fora da provincia de Pontevedra non hai gaitas antigas. En Galicia nin en Asturias. Esa é unha das cousas que descubrimos, é unha cousa curiosa. Outra particularidade da provincia. Bueno, vamos tocar esta gaita que teño na man, é unha réplica dunha gaita de Pontevedra. Pero non é daqui, é da Ulla. Vale, é unha gaita feita no Obradoiro de Río Bo. Outra particularidade da provincia de Pontevedra. O obradoiro de gaitas máis antigo do planeta está en Pontevedra. Non hai ningún obradoiro de gaitas con esa antigüedade. Ten 4 generacións documentadas de persoas traballando ali. Vale, e esta é unha copia da gaita que pertenceu a Juan Gaiteiro, que tiña apelido de que viña de familia de gaiteiros. A ver, vamos tocar un pateado da Ulla. Aí, agora sim. Moitas gracias. Bueno, non sei se algún se fixou, pero eu estaba tocando en aberto, porque estas gaitas da Ulla xa están feitas para tocar en aberto. O tocar pechado é antigo, vale, igual co aberto noutras zonas, pero na provincia de Pontevedra é antigo. Pero nalgúnas zonas, co paso do tempo, foise perdendo. Vale, a Ulla é un dos sitios onde non podemos atopar
gaiteiros que tocaran en pechado, xa cando nos fixemos o traballo de campo. Bueno, esta é a gaita que está na Coruña, en Pontevedra, pero despois, hai na provincia de Pontevedra, xustamente aquí nesta comarca, que eu saiba en Pontevedra, Marín, foi, hai un tipo de gaita de ronquillo que é super particular, que é o tipo que tocaba Perfecto Feijó. Vedes que é unha gaita moi rara, mirade xa simplemente a forma de collela, non? O ronco sale moi perpendicular, o punteiro está collido así contra mal. E aquí é onde vimos ao museo. Porque resulta que no museo que fundou este home de aquí, que tedes á esquerda, que é Casto San Pedro, é no que colaborou con moitas cousas, Perfecto Feijó, conservouse unha especie de cápsula do tempo das cousas que nos permitiron coñecer, estudiar ou incluso reproducir e volver a tocar as gaitas de ronquillo daqui desta zona da cidade de Pontevedra. E hai no museo, mirade, tres gaitas de fol de ronquillo moi bonitas. Esta é a gaita que lle fixo Manuel Villanueva de Pollo, que era un grandísimo constructor e un grandísimo artesán, e ademais un dos mellores gaiteros de Galicia na súa época. Esta gaita fixo ya para Perfecto Feijó, Pau Santo e anelada en marfil. Esta é a gaita coa que tocaba Manuel Villanueva, que tamén está aquí no museo, tamén anelada en marfil, este debuxo, e esta é unha gaita que Manuel Villanueva tiña, pero que non a construíra ele. Seguramente a gaita coa que ele empezou a tocar e unha das gaitas que datamos polo noso modelo. Bueno, nós fixemos un modelo para calcular a idade dunha gaita polos desgastes que ten, polos desgastes que lle provocan os gaiteiros, xa vos imaginades que para iso fan falta xeneracións e xeneracións, polo menos dúas ou tres personas que toquen na mesma gaita durante 80 anos ou así, para que se empeza a notar ben o desgaste, e ese modelo comprobámolo con probas do carbono 14, vale? Para ver se o modelo pois, realmente estaba dicindo a verdade, porque o carbono 14 o que nos dá é a data de morte da madeira. Polo tanto, antes desa data de morte da madeira non se pudo fabricar a data. E o que nos dá o noso modelo dos desgastes é o tempo que foi usado. O sea, a idade da gaita está entre o tempo que foi usada e a data de morte da madeira. Aí está, polo menos sabemos que está aí. Antes non sabíamos nada. No museo consérvanse tamén, mira, as partituras que fixo Casto San Pedro. Casto San Pedro grabou a mogollón, grabou, Dios mío querido. Casto San Pedro transcribiu a mogollón de gaiteiros, Recolleu as súas melodías e fixouse moito no Manuel Villanueva nos gaiteiros daqui de Pontevedra, porque ele percibía que había algo particular nese xeito de tocar. No museo consérvase un punteiro moi antigo, do que vos, despois vos falarei, este outro punteiro, as ferramentas de Manuel Villanueva, porque Manuel Villanueva, cando morreu, dixo que non lle quería deixar as súas gaitas a ningún borrachón. Entonces deixoulles a Perfecto Feijó, que era como o seu alumno, porque Perfecto aprendeu a tocar a gaita de Manuel Villanueva, vale? Entonces, todas esas cousas, as gaitas de Perfecto, as ferramentas, foron finalmente depositadas aquí no museo. Entonces, aquí montase pues, como unha especie de cápsula do tempo, e unha das cousas máis curiosas que hai son as propias ferramentas do Villanueva. Esta xente traballaba pues, en talleres como este. Este é o obradoiro de Río Bo. Vedes, eso leva aí pues, máis de 200 e pico anos. E é moi curioso, porque no obradoiro de Río Bo, aquí nesta esquina, xustamente, está toda a historia do torno. Mirade, vedes aquí que hai unha vara. Esta vara leva na punta unha correa. Non sei se o apreciades. Ese é o torno máis primitivo, ten miles de anos. Vale, é a correa esa, enganchase na peza de buxo, enganchase na peza así, por aquí ven a correa, dá unha volta, entonces a correa vai a un pedal, e cando eu lle dou a pedal, a peza xira, dá media volta, e o torneiro coa ferramenta, iso é antiquísimo, vale? Despois dese torno de ballesta, de vara, ten moitos nomes, veu o torno que tiña un volante. Vedelo aquí, un volante grande de madeira, que ten aquí un pedal. De forma que ten un volante que coa inercia, e cando lle damos ao pedal, pois veña pedaleando, xa podemos ter un movimento continuo da peza. Non é media volta para ali, media volta para cá. É un torno máis avanzado, seguramente pois, será do 17 ou así. E despois, Joaquín, que é o dono do obradoiro, acoploulle o torno un motor eléctrico. Entón, aí tedes o resumen no taller de Río Bo de como se fabricaban
as gaitas da ferramenta principal que é o torno. E unha gaita é unha cousa que se fabrica, iba a decir, con facilidade, porque é a sensación que ten ao final, non? Eu sempre digo a miña muller, é máis fácil facer unha gaita que manexar un secuenciador de DNA. E é a realidade. Facer unha gaita, bueno, ten o seu arte, porque é un arte, non? Pero ten máis arte ao final a que facela, verdad? Pois aí está. Bueno, unha gaita, antigamente partíase dun pedazo de buxo cerrado. Este pedazo de buxo metíase uns tarabelos. Primeiro metíase un tarabelo fininho, para atravesar de lado a lado, e detrás dese tarabelo íbanse metendo tarabelos máis grosos, por aquí, sí, para facer unha especie de cono. E despois, finalmente, o que se facía é que se metía unha coitela, metíase unha coitela dentro, erras, dándole voltas, fais o cono do punteiro, porque interiormente os punteiros son cónicos. E do outro lado, onde vai a palleta, pois tamén se lle metía normalmente a propia coitela esta, tamén se lle metía dese lado, e quedaban feitos dous conos, un pa a palleta e o cono que sona. Non? Despois, esa peça cuadrada, xa co interior feito, metíase no torno, e dábaselle, íbaselle dando forma por fora, hasta facer cousas así, dese nivel. Digo nivel porque o facían con tornos de ballesta. Esas gaitas facíanse con tornos de ballesta, porque a xente pensa moitas veces que os artesáns de antes, porque tiñan ferramentas que non eran eléctricas ou que non iban á velocidade dos de agora, non podían producir cousas como as de agora. Pero está aí o Pórtico da Gloria, están as gaitas todas estas, magníficamente feitas, e que ainda tocan de maravilla. O sea, o asunto da artesanía non é tanto a ferramenta, é máis a paciencia e o saber manexar as ferramentas, vale? Bueno, o caso é que se conservan as ferramentas de Manuel Villanueva, esas son as de facer o roncón, que son tarabelos, o roncón é cilíndrico normalmente, pode levar algunha peza cónica. Esas son ferramentas que Manuel Villanueva usaba para axustar diámetros, porque teñen na punta unha plaquiña de metal coa que se podía axustar exactamente unha peza ao diámetro que ele quería. Despois, estas son as ferramentas coas que se le grava por dentro a copa do ronco, porque a copa do ronco está escavada, ten a mesma forma por dentro que por fora. Entonces está escavada e hai que meterlle polo burato unha legra para escavala por dentro. E estas eran as legras de Manuel Villanueva. Parecen legras para usar no torno, non a man. Polo tanto, ele debía de ter un ingenio para facer aquilo nun torno de ballesta, que sabe Dios como era, porque iso hai que velo para crelo, non? Meter unha copa do ronco no aire, bueno, vos non lo imaginades. Podía ser de volante, sí. Bueno, pero en todo caso non tiña unhas garras. Digo eu, non. Tú crees que podía ter garras? Sí. O Fermín de Grandas, que tiña un torno desos que non tiña garras, sabedes como facía? Tiña a peza do ronco, é unha peza pequeniña, non? Ou pode ser longa. O caso é que o do que estamos falando o Olieu é que se tú queres meter a legra polo burato de atrás do ronco, dadervos conta, non pode estar apoiado eso no torno, ten que estar no aire. Entonces como se fai? Pois o Fermín de Grandas tiña dúas pezas de buxo que agarraban a peza así no torno, entonces a peza quedaba no aire xirando nas pezas de buxo. E facía con, bueno, ele non, era a muller a que movía o torno. A muller daba de o tal e o Fermín metía de alegre. Bueno, historias de constructores. Estos son os pallóns dos roncos que tamén se conservan aquí no Museo de Pontevedra. Os punteiros, esos son os tarabelos longos, que xa vos expliquei para que valen, para facer un furado inicial. E a coitela. A coitela é moi curiosa. Esta é unha das coitelas de Manuel Villanueva. E sabemos que ten unha forma rara. A maior parte das coitelas tradicionais son como estas. Son planas. Cachos de ferro, sí, que poden ser planas ou cadradas, pero esa ten un escote aí para arriba. E, a verdad, cando a vimos a primeira vez, bueno, é así, xa está. E un día, nunha casa en Portugal, vendo unha gaita salí, miro para a parede, e vexo isto. Vin isto. Dixe, ostra, e dixen yo paisano, pero que é iso que ten aí na parede? Dixe, é só unha bayoneta da guerra de independencia, pa. E xa matou moitos ingleses. E o aila, moitos franceses, non ingleses, non. E dixe, ostra, pois é que a coitela de Manuel Villanueva é unha bayoneta dun fusil Baker da guerra de independencia. O sea, é anterior a Manuel Villanueva. Seguramente herdou ou a bayoneta ou a coitela, quizá, dun gaiteiro anterior, pero fixo unha cousa como esta, unha bayoneta de cubo, que se chama.
de cubo porque levan isto aquí para enganchalo na punta do fusil, que lle chaman o cubo para matar ao francés. Ou a quen lle cadre, va, non ten por que ser un francés. Bueno, tamén se conservan no museo, gracias a Deus, as palletas orixinais de Feijoa de Villanueva, porque sin eso, madre de Dios, encontrar unha palleta para unha gaita cando non hai palletas é criminal, pódese facer. Bueno, o caso é que aquí hai particularidades nas gaitas que tamén vos vou explicar. Por exemplo, a forma do fol, que xa vos dixen antes, é unha forma particular, porque o fol apáñase aquí diante, a gaita xiras un pouco, o ronco sale bastante hacia arriba e un pouco ladeado. A veces, mirade, o Sorolla que ben pillou a un gaiteiro en Vilagarcía. Ese cadro está pintado en Vilagarcía. Maravilloso, porque colleu a pose tal cual do gaiteiro. E aí tedes a da foto de arriba, é Xan de Campañó, a da baixo Xan era de aí de Marín. Eso. E des despois escoitar esa gaita que vou la vai tocar fose. E outro é Perfecto Feijó. Bueno, esta é a gaita de Villanueva. Aí podedes ver esa forma do fol, como sale o ronco moi por abaixo. O ronquillo sale dunha tapa que levan aquí no lateral. Esos foles son pequenos, penso eu, porque a gaita de ronquillo necesita un control da presión moi precisa, porque leva dúas palletas. Entón, ao levar dúas palletas, hai que equilibrar moi ben o son das dúas para que, se un fai diferencias de presión, enseguida o punteiro e o ronquillo empezan a oscilar e a gaita non sona ben. Entón, claro, co que mellor un humano controla a presión é co diafragma, porque é un músculo que controla a presión do aire para falar. Entón, o control da presión do diafragma é moi fino, moi, Dios, moi milimétrico. De feito, xa o que estudian todos os que fan flauta, o boi, non sei que, el diafragma é o centro do mundo. Bueno, pois o caso é que estas gaitas seguramente teñen un fol pequeno porque non se apretaba exactamente co brazo, senón que a presión, ou polo menos, eu creo que para min é máis fácil, manter a presión co diafragma, manter todo conectado cos pulmóns e manter a presión aquí, en vez de andar co brazo, home, o brazo hai que usarlo de cando en vez, porque cando colle un aire, nese momento hai que apretar co brazo, pero, canto menos apreto co brazo, penso que para estar gaitas mellor. Características que teñen estas gaitas que a fan particulares é diferentes de outras gaitas de ronquillo xa máis modernas como as da Ulla, por exemplo. A escala das gaitas de Pontevedra é un modo medieval, un modo dos que se usaban na Idade Media, o que lle chaman o modo de sol, que non vamos entrar en eso, pero que saibades que ven da Idade Media. E agora sabémolo con certeza, porque podemos datar gaitas, como a de Xan de Campañó, que venen de finais da Idade Media, e non iríamos dar por casualidade coa gaita máis antiga, non? Habería outra máis antiga, supondemos, non? Digo eu. Tocan nun modo medieval. É dicir, desde a Idade Media hasta 1850, que viñeron as bandas coas súas escalas modernas, conserváronse aquí nesta provincia escalas que venen da Idade Media. O pobo tocou esas escalas durante 500 ou 600 anos ou 700, non o sabemos, vale? Pero esas escalas están aí nas gaitas e están calculadas para que afinen perfectamente co ronquillo, para que afinen perfectamente, para que faga unha armonía maravillosa co ronquillo, porque esa era unha das historias dos medievais, que habendo un son continuo por detrás, como o do ronco ou o do ronquillo, houbera unha afinación boa, unha afinación perfecta. Os medievais eran moito desto, de la perfección. Non, sí, mirade que cosas fixeron, por aquí en Galicia, por exemplo. Bueno, a dixitación é pechada, pero é un apechado especial. É un pechado, moi pechado, pero que non sona apechado. É un pechado no que se intenta dixitar sen que faga ningún traca-traca-traca desos que vos ensinei antes. Porque eu podo tocar en pechado facendo así. Ou podo tocar en pechado facendo así. E parece que estou tocando en aberto. Aquí en Pontevedra tocas en pechado, pero inténtase que non sonen esos efectos. Por qué? Porque interrumpen coa afinación co ronquillo. Toda esta gaita está pensada en función do ronquillo, vale? Que afine ben co ronquillo, que a dixitación non desafine, que os picados, cando repetimos unha nota, non haixa notas sucias por aí polo medio. Iso é o que intentan, pensamos nós, esas gaitas. E despois, por suposto, iso que facemos os gaiteros, de mover a man así, para que faga uau, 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 o vibrato, que lle chamamos, sí.
pois eso nestas gaitas non se fai, porque facer eso no punteiro e o ronquillo está pa e o punteiro fai están, non, xa entendedes que eso non, entonces non se fai vibrato. De feito, Feijó deixou dito que nestas gaitas as notas longas adornábanse con apoyaturas, quer dizer, tocar na nota de baixo, apoyarse na nota de baixo, ou con trinos, traca, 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 que o trino non desafina, dá a nota de arriba e a nota de baixo, e xa está. Vale, bueno. Entón, aquí tedes a gaita de redonda, coa que seguramente aprendeu Manuel Villanueva, porque desde logo non está feita coas súas ferramentas, e sabemos que lle pertenceu, ademais está raxada, aquí, vedes, o punteiro está raxado, porque alguén o colleu así, para quitalo, cando o punteiro se engancha na buxa, e ven un neno e lle fai así, porque un gaitero profesional non lle fai así, fai aquí así. Eso só fan os nenos, eu fixen o punteiro que me deu o meu avó, fixen eso, esas raxas. É posible que esa gaita sexa a gaita coa que aprendeu Villanueva. Entón, esa gaita está aquí no museo, datámola co carbono 14, e di que a madeira morreu, pois, a finais do 17 e principios do 18, e o modelo, sí, está ali o punteiro, podedelo ver despois, se queredes, e o modelo dos desgastes di que a idade mínima que ten é de mediados do século 18. Vale, ou sea, pois seguramente unhos 70 ou 80 anos anterior a Villanueva. Vale, vamos tocar unha alborada de Manuel Villanueva, porque como empezaría el un día, non? É un pasarrúas que é o que tocaría a continuación da alborada. Entón, unha alborada e un pasarrúas do repertorio de Villanueva. Dios me perdone, ou Villanueva me perdone. Thank you.
Moitas gracias. Bueno, sempre consigo ponerme nervioso tocando. José. Esta é outra gaita de ronquillo moi bonita, das que tamén datamos, é a gaita dos Marañóns, de José María García de Mogor. Atopou na José, é unha chulada de gaita, e cando a vimos, pois xa vimos que tiñan os desgastes, puf, foi tocada por bastantes gaiteiros, e cando a datamos polo todo dos desgastes, decíanos que a idade mínima pois era a principios do século XVIII. E cando a datamos polo carbono 14, a data máis probable de morte da madeira era pois a finais do século XVII, ou sea, unha gaita moi antiga. Entón, pois, bueno, con ela o José vai vos tocar algo para que as coitades tocar, non? Bien, así eu podo tomar un kit-kat. Aquí a tedes é unha, bueno, é unha gaita maravillosa. Ten unhos, isto que vedes aquí, son unhos reforzos feitos dun plástico, do primeiro plástico que houve, de celuloide, Había un artesán aquí que seguramente era poceiro que reparaba estas gaitas, porque esta gaita alguén lle rompeu esta peza e tuveron que poñer estos anéis. Alá, venga, ánimo aí. Sí, sí, esta é original, esta non é unha réplica, esta é a gaita tal cual. Thank you.
Gracias, José. Sempre é un placer escoltar. Xa vedes, unha gaita que pasou por máis de 4 máis, seguramente, tocando. Esa é unha das cousas curiosas que descubrimos, non? Que hai gaitas moi antigas, pero non é que sexan, porque tamén hai mesas moi antigas, pero que foron tocadas xeneración tras xeneración, tras xeneración, tras xeneración, desde finais da Idade Media. A mesma gaita, de man en man, coa mesma escala, a mesma música, seguramente, moitas veces, tamén se van incorporando cousas, pero a mesma música. E eso non coñecemos ningún outro país do planeta onde suceda. Eu non o coñezo, nos libros non está. Caixa unha tradición así, así con instrumentos que pasan de man en man durante 500 anos. Vale? Bueno, esa é unha particularidade daqui, desta provincia. Noutros sitos hai gaitas moi antigas tamén, Pero aquí tamén. Esta é a gaita de Ronquillo de que Manuel Villanueva lle fixo ao prefecto Feijó, que se conserva aquí no Museo de Pontevedra. Tamén lle fixemos unha réplica para poder tocar con ela, porque como no museo non me quixeron dar, pues, nada. Entón, bueno, hai máis características particulares destas gaitas. O presencia do ronquillo, xa vos lo dixen, determina un pouco a técnica coa que hai que tocar, porque hai que manter unha presión moi constante, porque a presión ten que ter un control bastante perfecto para que a gaita sone ben. E despois, hai técnicas particulares que se facían con estas gaitas que son difíciles. Son difíciles tendo un ronquillo ao lado. Como, por exemplo, Castro San Pedro apuntou algunhas pezas nas que os gaiteiros facían silencios coa gaita. Silencio non é que pare o ronco e o ronquillo. Silencio é conseguir que pare o punteiro sin que pare o ronco e o ronquillo. E eso cunha gaita de ronquillo, eso tamén se fai na Fonsagrada, por exemplo, pero coas gaitas de ronco é máis fácil. Cunha de ronquillo ten un seu inconveniente. Así que vamos, vamos tocar dúas pezas que teñen esos silencios. Villanueva me perdonará outra vez, porque é bastante posible que algún pite por aí polo medio, porque, bueno, eles pues, eran unhos gaiteirazos e eu non. Xa está. Entonces, pero vamos a intentar para que escoitedes como sonan esas pezas con silencios. Un fandango de Pontevedra e a Ribeirana de Pontevedra. Thank you.
cariño. É un apuro tocar isto, dígomelo de verdade. Pero bueno, hai que intentalo polo menos. Bueno, entre as gaitas de Pontevedra, que hoxe non podemos ter aquí porque Marilé, que é a dona, non pudo vir, está a gaita de Campañó. A gaita de Campañó por agora é a gaita en uso con máis antigüedade do planeta. Vale, esta gaita foi tocada pois seguramente desde nada menos que o 1539. É a idade mínima que ten. 1539 son, pois, 10, 12, 13, 14 gaiteiros tocando nela. É unha gaita, bueno, refiro-me ao punteiro, o resto da gaita seguramente non corresponde ao original, porque sabedes que é distinta, ou a mellor si, eso non sabemos, porque o que nos interesaba datar eran os punteiros. O punteiro é moi curioso, porque vedes que ten anéis, ten unhos anéis, sí, vale, hai máis punteiros de anéis, ainda a vitrina te desoute, despois falamos deso. É un punteiro que debía ter unha anela no fin de marfil, porque a maior parte das gaitas moi antigas, esas que teñen máis de 300 anos de antigüedade, son de madeiras de importación, de África, da India ou de América. Esta é a madeira é anterior ao descubrimento da América, polo tanto, veu ou da India, porque é ébano, ou de África, vale? E a maior parte desas gaitas son de madeiras tropicais e de marfil, vale? Ou sea, eso que nos está dicindo, eran obxectos de luxo. Porque quen empregaba a finais da Idade Media marfil e ébano? A Igrexa e os nobles, ninguén máis. Un paisano dunha aldea, por que tiña unha gaita de luxo, ou sea, de ébano e de marfil? Porque era o personaxe fundamental. Porque non había quen fixera as festas se non era o gaiteiro. Era un tío de moita relevancia social. E, polo tanto, acorde con esa relevancia social, tiña a súa gaita. Unha gaita de ébano e de marfil, que viñan do outro lado do planeta. Vale, eso é unha das cousas interesantes que descubrimos ao datar estas gaitas, que debían ser obxectos de moitísima consideración social. O cal non é de extrañar polo que vos digo, que é venido a facer o asunto. Bueno, como Marileno nos pudo deixar a gaita de Xan para que escoitarades en directo, e como lle fixemos unha réplica, o punteiro é igual, pero a esta parte, pois, inventámola. Bueno, non é exactamente as inventamos, porque hai gaitas aquí no museo que teñen virolas aquí nestas femias, e eu creo que estas alternancias de virolas teñen que ver cos anéis tamén, cos anéis que aparecen moitas veces nos sopletes, vistes o de Feijó, que ten anéis no soplete. Este é tamén unha réplica dun soplete antigo, ten anéis, e os punteiros teñen anéis. Despois falamos dos anéis, veredes que cousa máis curiosa. Vamos tocar coa gaita de Campañó unha alborada, unha alborada que tocaba Campañó, que tamén, por certo, foi alumno, discípulo de Manuel Villanueva. Thank you.
Moitas gracias. Bueno, pois ese era o son. Xa vedes, se vos fixastes un pouco, teñen o mesmo son. É igual a gaita esta que vos acabo de tocar, de hai 500 e pico anos, que a gaita do prefecto Feijóo construída a mediados do século XIX. É o mesmo son. O mesmo son durante 500 anos. O mesmo son. Así de conservadores somos os galegos. Eh? Así de conservadores. Na nosa tradición. Por favor. Eh? Por favor. Da nosa tradición. Vamos a ver. Características particulares das gaitas de Ronquillo. Ah, que outra cousa, é verdade, para rematar con estas gaitas, vou falar de outra cousa que facían. Requinteaban. Requintear, os galegos chamamos de a subir por encima das, do que permite o punteiro de xeito natural, que é esta nota. Esa outra nota é requintear, porque é unha nota máis. Vale. Eso, claro, no resto de Galicia consíguese apretando máis forte, pero aquí temos a limitación do ronquillo, non podemos apretar máis forte. Entonces que facían estos gaiteiros? Metían a uña no burato de atrás para disminuir o tamaño e ao facer un casi nada de disminución nese burato conseguían obter unha nota máis. Vale. Entonces xa para rematar con estas gaitas, vamos a tocar cunha réplica doutro punteiro daqui do Museo de Pontevedra que tamén datamos, que é outro punteiro con anéis. Vedelos aí, ten anéis de corno, é de madeira tropical, seguramente perdeu a anela do fondo, en un tempo posterior, pois lle puxeron unha anela de metal, porque as anelas de metal son extremadamente raras antes, pois, do 1920 e 1910. Vale. Entón, bueno, este punteiro, a data de morte da madeira, está entre o século XVI e principio do XVII, é unha gaita moi antiga, o punteiro, vamos, e a idade calibrada máis probable, porque iso tamén non lo din os informes, é do século XV ou principios do XVI. Ou seja, non o sabemos, porque non temos datos complementarios para escoller, pero a tendencia de todas as datacións que fixemos hasta agora, comparadas co modelo do desgaste, sempre nos din que a idade calibrada máis antiga sempre foi a que coincidía mellor co noso modelo dos desgastes. Por lo tanto, é moi posible que este sexa, se sigue esa tendencia, pois de finais do século, mediados do XV, principios do XVI, un punteiro moi antigo, foi pouco usado, non sabemos por qué, só 86 anos de uso, descansou moitísimo tempo. Eso sí que non o podemos explicar. O que sabemos é que Villanueva o tiña entre as súas ferramentas moi ben conservadinho. Podedelle botar despois un ollo ali. Na miña idea romántica, xa yo dixen aí que era un punteiro dunha persona que lle ensinou a manera. Seguramente por Lludeu. Como Villanueva Lludeu, alguén que non fora un borrachín, pois quen lle ensinou ele, lle gustaba como tocaba, pois, eites, toma o meu punteiro, algo así, non? É romántico, está ben. Bueno, vamos tocar con isto unha cousa de que ten requinteos, isto sí que, bueno, vamos tocar a danza de espadas de pollo, é unha peza enviañada, a verdade. Así que deber a un gaiteiro sufrir. É raro tocar isto. Pero bueno, qual será? Yeah.
Xente que tocaba moi ben. Son gaitas difíciles de dominar de carai. Difíciles. Difíciles. Por ese control da presión ainda se sigue aprendendo, Manda carai. Eu levo tocando estas gaitas 15 anos. Hai 12 anos conseguir requintear a primeira vez. Levoume 12 anos a aprender a requintear. Algo. Porque meto unha pata continuamente. Continuamente, O sea, eran unhos gaiteiros espectaculares. Creo que herdeiros dunha tradición de séculos e séculos e séculos, algo do que Castro San Pedro se deu conta, de que aquí había algo particular, e por iso fixo forza nas grabacións, ou sea, nas grabacións en recoller esas pezas, e, bueno, en guardar esas cousas todas que el cuide, ¿no? Canto máis mellor, pues, transcribiu moitas pezas de Villanueva. Bueno, ahora vamos cambiar o tercio, porque resulta O dos anéis que vos quería contar antes é moi curioso. Por que hai punteiros con anéis en Galicia? Iso é moi curioso. Eu creo que isto é un caso de algo que ten que ver moito coa antigüedade. É un caso de esqueomorfismo. Esqueomorfismo significa conservar unha característica de algo que ese algo tuvo nun principio que lle era útil, pero que despois, según eso vai evolucionando, xa lle fai falta. Poño por caso, o clic que fan os móviles ao sacar unha foto. Iso é un esqueomorfismo, porque ese chic é das cámaras de fotos de antes. Un móvil non necesita fazer chic, non? Pero conserva esa característica ornamental. Eu creo que os anéis dos punteiros é un caso de esqueomorfismo. Por qué? Porque as gaitas máis primitivas facíanselle os buratos cortando cunha navalla. Entonces, ao cortar cunha navalla, visto de lado, que quedan? Resalto. Anéis, vale? E polo costume de ver gaitas con anéis, ao millor, en tempos moi antigos, pois quixose conservar ese costume de ver os anéis e algúns punteiros moi antigos se lle poñían anéis. Vale? Eso é polo que nós pensamos que pode haber gaitas con anéis. E é que hai gaitas primitivas e gaitas por toda a Europa con anéis. Mirad, aí tedes moitos casos. Na Catedral de León, é a fonte de arriba, aquí vense os anéis, non sei se os vedes. Esta é un diple croata, aí tedes os anéis, unha gaita da Serra de Madrid, tamén ten anéis. Estos son de Inglaterra, mirad os anéis, de Burgos, de Polonia, con anéis, en Rusia, no Val do Volga, tamén anéis. Son gaitas, algunhas destas, como o diple e esta rusa, moi primitivas, de modelos moi primitivos. E ten anéis, eu creo que é por eso. Vale, bueno. Ten que ver co primitivismo e ten que ver co que vos vou contar agora, o caso dos anéis. Porque en Pontevedra hai ainda outros dous tipos máis de gaitas. Pero non son gaitas de adultos. Son gaitas de nenos. Son gaitas de nenos. Quizá estas gaitas de nenos, quizá, e agora ven así o remate da charla, que non ten que ver por datos, que ten que ver coa especulación. Non, porque... Non vamos rematar aquí unha charla, estuvemos falando de datos, de gaitas que están aí, datos do carbono 14, pero tamén compro veces un pouco de imaginación, non? Hai dous tipos de gaitas en Pontevedra moi antigos, que son as gaitas de cana e as roscas do Baixo Miño, que eran gaitas de nenos e as roscas tamén de adultos, pero tamén de nenos. As gaitas, por que vos falo eu desto? Mirade, unha gaita de cana é iso que está tocando ese neno, non é máis que unha vincha dun porco, na que se mete algo que se toca coa boca.
Este algo que se toca coa boca, isto que se meten os nenos aquí, é o que en Galicia se chama unha gaita. Isto é unha gaita e isto é unha gaita de folga. Vale, o que pasa é que a veces abreviámolo como gaita. E este é un instrumento que moita xente pensa, moitos dos que estudemos instrumentos, que ven do paleolítico. Vale, ten 30.000, 40.000, 50.000, 60.000 anos, non se sabe tantos. Unha lingüeta... Isto hai en toda Eurasia, vale, en todo o norte de África. Tocados coa boca, cousas que se tocaban coa boca directamente. Pero resulta que todos os gaiteiros daqui da provincia de Pontevedra, cando eran nenos, collían estes instrumentos que é porque eles empezaban o seu camiño hacia a gaita, que eles mismos construían, o que un adulto lles ensinaba a construir. Pero é que resulta que cando un adulto lle enseña a construir a un neno, non lle enseña como adulto, porque os adultos non usaban estes instrumentos. O adulto está lle enseñando como neno que foi, porque pertence á cultura dos nenos, non a dos adultos, entendédelo. Porque moita xente di, non, os nenos imitaban aos maiores. Non, señor, os nenos teñen a súa cultura, que se pasan entre eles de xeneración en xeneración, e os adultos, que temos un neno dentro, pois tamén sabemos desas cousas, por iso podemos xugar con eles, e por iso lles podemos enseñar cousas de nenos, de cando nós éramos nenos. Pois resulta que na provincia de Pontevedra, os gaiteiros, nenos que querían chegar, nalgún momento collían ese instrumento que eles facían e metíano nun fol. E así nacía a gaita de fol. É que ninguén sabe onde no planeta, quen no planeta foi o primeiro que se lle ocorriu esta idea. O mellor foi en moitos lugares ao mesmo tempo, porque, bueno, se tens os foles que, bueno, hai nos por aí, para guardar viño, para, eu que sei, para moitas cousas, se teñen usado, para levar auga, para fermentar leite, eu que sei. Pois se o tens, ao mellor tens a idea de acolado. Pero, e esa idea que na ten? Quen ten esa idea? Por que non é a idea dun neno? Sempre pensamos que ten que ser a idea dun adulto. E é que vos sabedes que os nenos son super creativos. Os nenos son super creativos. Mirade, estuve facendo así unha busca en internet de cousas que inventaron os nenos. É que vos usades, por exemplo, os polos. Un paisaniño, Frank Epperson deixou un vaso con guizo na ventana e o día seguinte estaba conxalado e chupoume. E o día seguinte xa se lle ocurriu, como era americano, irlo a vender aos amigos. Fixo máis o polo, todos o chupados. Esta nena, Wendy Ridley, inventou un patinete de 4 que se vende. Este outro de 11 anos inventou un tenedor con ventilador que xa sopla a comida, non fai falta. Este daqui inventou un gancho para o bote das Pringles, para sacar as Pringles, porque lhe daba traballo collelas. O Braille, que tanto axuda, inventou un Braille con 15 anos. Con 15 anos inventou, non? Porque un militar lle contou que cando nas campañas nocturnas non podían ler ni encender luces, usaban unha especie de escritura por resaltes, e a Braille quedouse con aquel negocio, como era el cego, que se quedaba cego, dixo, esta é a hostia. E inventou Braille, Este das orelleiras que algúns de vos pues, teredes usado inventáronse no 1873 por un neno de 15 anos. Pero a mí o que máis me flipa este paisano, Jonathan, ocurriuse un día morder unha guitarra e observou que lle vibraba partes do corpo ao dar diferentes notas. E sabedes o que fixo? Relacionou as diferentes frecuencias con órganos de dentro e inventou un altavoz para sordos. O sordo pode escoltar a música vendo que parte do seu corpo resona. E os inventou un neno. E nós sempre estamos pensando que os nenos non aportan nada. E non é verdade. Non é verdade. Primeiro aportan-nos a nós. Porque nós somos nenos medrados. Primeiro aportan-nos a nós. E segundo, teñen máis imaginación que a nós. Porque os nenos están sempre no que facemos. Que facemos? Cantas veces vos preguntastes eso. Cando era desnemo. E, sin embargo, de adultos non vos preguntastes eso moitas veces. O que máis vos preguntades é como facemos? E é moi distinto creativamente pensar en que facemos, que pode ser, vai vos de saber, ou como é de unha guitarra, por exemplo, a pensar en como facemos. Entendedes a diferencia? Os nenos e as nenas son moito máis creativos que os adultos. Entón, por que non puido ser un neno, o que se lle ocorrera por primeira vez meterlle un fol a un instrumento que se tocaba coa boca, que os adultos tocaban coa boca. Porque, mirade,
As gaitas sopradas coa boca directamente teñen miles e miles de anos de antigüedade e dominaron a cultura dos adultos durante milenios. Eran a norma. Aí tedes gregos, os das cantigas. Mirades, tedes os dos Launedas, chegan hasta hoxe, tocan varios tubos na boca. E tedes aquí en Pontevedra, por exemplo, aquí ao lado xusto, no convento de Santa Clara, un dos canzorros, ten un señor tocando este instrumento. E aquí, en San Pedro de Ansenil, tamén en Pontevedra, tedes outro home, outra muller, tocando ese instrumento. Ese instrumento é este. Esta é unha reproducción que fixemos do Aulos do Louvre, que son os dous tubos que se metían na boca para tocar, e levaban unha palleta, como a dos punteiros, pero feita dun solo pedazo de cana que se estrangula, un cordel, isto metes aquí, e cor dor na boca, pois tócase. Vale. Isto dominou a música dos adultos durante milenios. Por que? Por que poñedemos na pel dun adulto? Que xa nos discutimos, Se o fol de cabra pode ser sustituído por un de Gore-Tex, Decídeme se esta xente que tocaba isto durante xeneracións iba a aceptar que lle puxeran un fol. Sí, iban a dizer, no, cambiamos para o fol mañá mesmo, metemos o aparato no fol. No, señor, os adultos somos conservadores. Búscanos a continuidade, porque temos medo. Os nenos non teñen medo porque non teñen mielina no lóbulo frontal. Entón non teñen medo, pasa allí como os adolescentes. Vale, pero os adultos sí, temos medo. Entón queremos ser conservadores, seguridade. Quen inventou o fol? Pois pudo ser un neno. Eu non digo que foran os nenos de Pontevedra, pero sí que o digo. Vale, sí que o digo por citarlo. Sabedes por qué? Pois porque é moi fácil, mirade. En Pontevedra, todos os gaiteiros construíron gaitas de cana. No resto de Galicia, prácticamente non hai eso. En Asturias, de moitísimos gaiteiros, solo dous. En Sanabria, de 10 gaiteiros, solo un. En Portugal, ningún. Pero na provincia de Pontevedra, todos. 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 E logo, non pudo un neno de Pontevedra. Hai moitos séculos que se lle ocurrira esta idea a transmitira dentro da súa cultura de neno. En algún momento, algún adulto lle gustara esa idea. Porque hai ideas de nenos que lle gustan aos adultos. Mirad. En Pontevedra non só sucede eso. Pontevedra é a provincia de todo o noroeste onde hai máis proporción de gaitas antigas. O 44% das gaitas estudadas en Pontevedra teñen máis de 300 anos. No resto de Galicia, o 0%. Solo hai un 25% de gaitas que teñen máis de 200 anos no resto de Galicia. Quero dicir, non hai ningunha gaita no resto de Galicia, nin en Asturias, con máis de 300 anos. E, sin embargo, en Pontevedra son máis do 44%. Vale? E de Pontevedra para baixo, en Portugal, pois andan sobre o 20% e pico, 25% as gaitas con máis de 300 anos. As mostras que manexamos son moi grandes, En Asturias son 40 gaitas, no resto de Galicia pois, son 100 e pico, en Portugal son 100 e pico, temos máis de 400 gaitas en todo o noroeste. A estadística con este tipo de mostras non falla, É bastante segura. Entonces, por que hai máis gaitas antigas en Pontevedra? Xa mo explicaré. O mellor é porque a gaita de fol, polo menos na Península Ibérica, tuvo unha implantación máis temprana aquí, nesta provincia. Se non, explicádeme. Este é un dato. Ahora, a explicación, cada un que busca que queira, me gusta esta, porque, pois, teño fantasía. Pasa outra cousa tamén. É que resulta que hai un instrumento que apoia a hipótese de que foran os nenos os que lle chuparan un fol a un instrumento que se tocaba coa boca. E ese instrumento atopámolo no Baixo Miño. É isto. Isto chámase unha rosca. Mirade que gaita máis rara, Leva un corno na punta e é unha gaita de pallón. Vedes? Leva un pallón, non leva palleta. E ainda por riba está toda chea de anéis. Sí, anéis. Cousa antiga, anéis. Mirade. Este foi o home, Alfonso Álvarez Pousa de Cristelos en Tomiño, que se lembraba deste instrumento xunto con outros dous informantes que xa o lembraban bastante menos. E Alfonso contounos unha cosa moi curiosa. Este instrumento podíase tocar con e sen fol. Con e sen fol. E iso é unha cosa extraordinaria de todo o mundo das gaitas. Hai moi pouquísimos exemplos de gaitas que se toquen con e sen fol. Moi poucos. Iso podería querer decir, bueno, esta gaita estaba no momento en que se produciu esta conxunción.
e quedou na memoria da xente como, bueno, podo tocala coa boca ou podo lle meter un folo. Pode ser, non? Ou pode non ser, pero pode ser. E despois, este instrumento, vedes, este solo, hai no en moitísimos sitios. Hai no desde Xapón prácticamente hasta aquí. Aí tedes, mirade, na Serra de Madrid, este é un madrileño tocando a gaita serrana. Esta é unha gaita serrana, este é de Burgos este é de Cádiz, a gaita de Gástor, de Cádiz, e hasta, este xa non me acordo onde é. É curioso, mirade, teñen cruces algunhas, mirade a rosca, ten unha cruz aquí por detrás. Eu preguntei a Alfonso, por que se lle pon unha cruz? Non sei, pónselle. Vale, pues pónselle. Pero hai outros moi antigos instrumentos que se lle ponen cruces, e o dos anéis para min, pois xa vos digo, que é un... Estas cruces, digo, porque a coneta gaitas de aquí con gaitas do quinto inferno, que se adornan así con cruces, eh? O sea, é que hai xente que este tipo, que pensa que este tipo de gaitas rematadas nun corno, veñen do paleolítico. Hai xente que reproduce os instrumentos díscoris que teñen 40.000 anos cun corno na punta. Pensan que esa é a forma, porque hai mogollón de instrumentos destos cun pabellón por toda Eurasia, soplados coa boca, vale? E tamén metidos en folos. Isto é o orixe da gaita de folo. Meter un instrumento da boca nun folo. Eu non digo que fora en Pontevedra, pero digo que hai posibilidade que fora en Pontevedra, porque non la vamos a negar. Non, o mellor foi en moitos sitios a vez, como foi a agricultura, por exemplo. Onde, non? O mellor foi solo aquí, se sabe. Non se sabe, pero polo menos levades a imaginación excitada, que é do que se trata. Entonces acabamos coa rosca e xa está. Então, por o momento, pois así acabou o asunto. Gracias. Gracias. Gracias, José. E Pablo. Gracias. Gracias. Gracias, muy amable. Gracias. Tengo una cosilla. Bueno, a gaita de Marín, para todo el puesto de mucho trabajo de mucha gente, fue a punto de perder. Pero un dos que empurró a que aparecera, voy a escoitar a Pablo tocando a gaita de Pedro de Picó. Y eso piso que, por ejemplo, eu cambiase, tornase, estar mirando para o futuro, ¿no? A evolución que tiña gaita, os recursos, a técnica expandida e demais, de que eu virase redondo e dixe, no, vou mirar para atrás. E en se viese cara atrás, gracias al curso de Pablo. Bueno, e a charlas como esta, máis xente, eu solo son un eslabón máis. Non, somos eslabóns dunha cadea. Estes son, como dixe Pablo, é moi poderoso. Cando tocas, sí. A xente máis maior, toca a tuda, somos fans de 160 o mental, que tocas cos dúas gaitas, notan a diferencia, e dixen, esta gaita escutaba cando la tira. Claro, son gaitas particulares. E ademais é un tipo de gaita, que polo que vos decíamos antes, que o ronquillo empata moi ben co punteiro e forma unha armonía moi redonda, cosa que non fan as modernas, iso o cerebro nota, o cerebro gusta a armonía. Entonces, cando un toca unha gaita destas ou a escoita, acaba por sentir que está inmerso en algo diferente, máis cómodo, máis tranquilo, que cando está metido nunha gaita moderna, que son moi boas para unhas cousas, pero para tocar solas son mellores estas. A xente que proba estas gaitas, despois as outras gaitas. Son máis aburridas. Bueno, moitas gracias por vir, gracias por convidarme e hasta outra. Gracias.